festa, che conto miña vida. Na Galiza da festa. Logo da noite dos tempos, mulleres nos continente negro, ergámonos mulleres, rachemos as barreiras, en pé, en pé, en pé. Como é? En pé, en pé. Baixo xugo aldrasadas, mulleres trafegadas, violadas, dentro de todas as casas, mulleres e do mundo illadas, ergámonos mulleres, rachemos as barreiras, en pé, en pé, en pé, en pé, en pé, en pé. Ignoradas entre nós, divididas as mulleres, separadas das irmás, ergámonos mulleres, rachemos as barreiras, en pé, en pé, en pé, en pé, en pé, en pé. Estamos en Salvaterra de Miño, no Festival de Poesía do Condado. Estamos no lugar rebelde, no espazo de resistencia, no lugar serminal onde a pulsión erótica sobreponse á morte, o destrutor, a desfeita do silencio, onde ensamean as palabras que polinizan a esperanza, onde os anovos dos poemas alongan a ollada a descuberta e aprestanse a abrir pasos, a deixar nesta parte do mundo a súa pegada de liberdade, maravilla e solidariedade. Aquí, en Salvaterra, no Festival da Poesía do Condado, 32 anos van, pousa a esfera da terra por un intre de eternidade, alumeada polo primeiro e o derradeiro faro, a poesía canda as ceibas pola liña do horizonte. Onde e onde, contra silencio, longa e longa vida. Pois somos o grupo Donicelas, somos de Salceda de Caselas, aínda que temos incorporación de Bueu, de Caldelas de Tui, o gaiteiro Xesús e Víctor dende Caldelas co acordeón. O resto somos pandereteiras de profesión. E nada, o que facemos é un pouco de música tradicional, música popular, para todos os públicos e dándolle o noso xeitiño. Estivemos xa hai moitísimos anos, pero ainda estábamos co primeiro disco e agora xa estamos presentando o noso segundo traballo, que se chama Donicelas. Para os que non nos conozades todavía, podedes adquirir o disco na páxina web, tamén polas redes sociais, temos Facebook, temos Twitter, temos Instagram e podedes nos escoitar tamén en Spotify. O muiño de oliveira, no de mandar pensar, o muiño de oliveira, no de mandar pensar, con carabixas de prata, no de acarabixar, con carabixas de prata, no de acarabixar. Teño un amor que me ama, outro que me dá dinheiro, teño un amor que me
Boas, hoxe aquí en Salvaterra hai unha ameaza, hai unha terrible ameaza, a ameaza de bombo en directo desde Salvaterra do Miño, Festa da Poesía. Son un asiduo do Festival da Poesía do Condado e, inda que é diferente, pois atopo moi ben porque é un lugar de encontro con moita xente e é un lugar de defensa da nosa cultura, do noso idioma, e inda por riba temos a Portugal mismo a Carón e todas son ventaxas, verdad? Pois moi ben, moi ben. Pareceme un festival moi completo, con moitas actividades. Unha das cousas que nos chama máis atención é que é un festival para todo o mundo. Chámanos a atención ver dende avós, coas netas, cos netos, xente máis nova, xente maior, xente máis rapazada. É un festival moi alegre, moi divertido, aberto, diverso, plural, como ten que ser. Vimos un pouco polos postiños que hai de camisetas e demais, e de material e de librería, e ahora tamén co recital de poesía e así, a verdad. A verdade que hai moi bo ambiente, e agora que empeza a música outra vez, genial. Xa compramos algunhas cousiñas. Unha camiseta con escoitamos aquí a Xuxo Souto, que, bueno, moi ben o que falou e tal, e pois agora o que queda de noite. No, o festival moi ben, como todos os anos. Son natural de aquí de Salvaterra e, bueno, esta festa, como todos os anos, moi reivindicativa, sempre á altura dos momentos que estamos pasando. Pois nos chegamos pola tarde para unha das charlas que houbo de SES e compañía. E nada, logo hubo poesía e ahora están cos concertos ata que o corpo aguante. De derecha a izquierda si los pido. Corteños huevos por cabrón es el suicidio. 8 ser persoa está pouco visto. Como despidos cobrando maldito finiquito. Teño cabalo como a tinta do bolígrafo. Namorado de esa musa en cada párrafo. Son yonqui de sentimentos volátiles no tempo. Que me berra, verbo rima por favor. Que arrogancia no, peor é comer pollas no traballo. Disculpalle ser tontos do carallo. Pero fallo. A cona como tou, vou con tochos como mou. Tô no estudio rimando cun sacho. Se non ten desacho, querémolo nos. Arados de ferro, e carros con bois. E carros con bois, e carros con bois. Se non ten desacho. Se non ten desacho, traerémolo nos. Arados de ferro, e carros con bois. E carros con bois, e carros con bois. Se non ten desacho. Bueno, somos Sil Ríos, Space Dingo. Space Dingo. Facemos un show, deixamos o resto da banda fora porque non valían e estamos iso, Space Dingo e Sil Ríos. Fantasmas, o pasma, estuda nosos movimentos. Rebelión do Inframundo sempre tentamos dar todo, absolutamente todo. Morrer no escenario, é dicir, non vai quedar títere con cabeza, como quen di. Primate, só vives polos quilates, buscan diamantes, moverse en yates. Estamos facendo disco novo, máximo estrés, máximo agobio. Space Dingo, aka Ichi, é un tío hostia relaxado. Pero sí, estamos facendo disquiño novo, esperamos que finais de decembro poder sacalo a luz, botar o noso corazón nese anaco de música que vais a ir. Traerémolo nos, arados de ferro, e carros con bois, e carros con bois, e carros con bois. Se non ten desacho. Vimos de Cataluña, do Biorritme, conta ti, Space. Pois, pouco contar, experiencia da hostia, Vilanova de Sau, un sitio guapísimo, con xente increíble, unha experiencia da hostia, vaya. Sí, a verdad, flipamos bastante co recibimento da peña,
sobre todo coa sensación, non? De tú a tú, de unha conexión brutal. Saímos cun sorriso apabullante, a verdad. Foi super guai. Fai 9 anos, íamos vir, xusto naceu a miña filla, levaba nacera o día anterior ao Festival da Poesía. E evidentemente non vin. Me quedei coa miña compañeira e coa miña filla que acababa de nacer, era o máis importante e da existencia. O ambiente genial, super afable. Fai bastante calor, agora marchou o sol, agradécese. Nada, cunhas cerveciñas e boa compañía, pois sempre se está guai. É un festival aparte que ten unha historia brutal e é un placer e un orgullo estar aquí, máximamente. Aquí no haces nada, conectéime, pasei o que precisaban, quedeime igual que estaba. Na puta casa, desgracia, non, desgraciados, depois pasados todo o puto día. Polo caos, empresarios a merda, corazón ben esquerda, sodes peña enferma. Para estar pechados, móvete, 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 Tres anos de carpinteiro, uno matadeiro, non sei cantos de comercial, de repartidor e trapicheiro, de 3 o cuarto, nunca logré, secado graduado, estou preparado, contrátame empresario, adicto a cus para así poder petaros. Un anuncio no faro, chego ben afeitado, pídenme ser autónomo pavo, mírome desahuciado, colgado dunha bola, fotando pinceiros, con latas de Coca-Cola, falando cunha rola, na rúa en plan tirado, tapándome cos currículum que me sobraron. Preciso atopar algo rápido, sí, algo teño pálpito, de tanta negativa, o decrépito, estado ben aquí. Aplica yo teu látigo, móvete, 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 sí, móvete. Se mover nos movemos, hostia, o que non hai letra. Jump up, ready, more fire. Este festival para min é algo moi potente. Primeiro porque, bueno, son 32 edicións que puideron ter sido 37 se non houvese o parón que houbo. E é un festival que xa ven, en moitos casos, heredado dos pais e das nais, as fillas, os fillos. Entón, claro, ten un peso dentro moi potente. E despois, pois, que che vou dicir? É un festival cargado de actividades culturais, é un festival que edita un libro, que iso, joder, é unha cousa moi potente, porque ao final ese libro que se edita, que leva os poemas dos poetas que este ano, que cada ano botan unha man, edítase, como digo, e deixase nas bibliotecas, nos institutos, bueno, que vas creando un, joder, non sei como dicirlo, unha biblioteca, un arquivo, como ti queres dizer. E non sei, iso é o que nos fai un poquinho distinto, que apostamos por a música e a cultura da Galiza e en galego. Iso non quita que tiveran vido grupos vascos e grupos cataláns e grupos de... Joder, e os Palacagüina de Nicaragua en su momento, o sea... Claro, e tamén países lusófonos, bueno. A principios de anos xa tiñamos claro de que que é o que falta? Que haxe un toque de queda pola noite ou... O sea, a donde vai esta deriva? E como o Estado en 15 días é capaz de sacar sacareta e volver a sacar toda a merda que parecía que tiña escondido, que nos vendían a moto, de que, bueno, de que éramos outra cousiña. Entón, pois iso, desde os desaloxos dos centros sociais, ou os 155, o procesos, non sei, rapeiros por cantar, secuestros de libros, que non sei que decirche. Tiñámoslo claro desde o principio, que este ano iba sobre dereitos e sobre liberdade, sobre todo sobre a liberdade de expresión. Alarma. Aviso de auxilio. Noroeste, cuarto oeste. Asañado o silencio de si mesmo, toda a frota está escoita. Toda a frota está espreita.
traxes de loito. Os cabalos de pedra corren cara ao mar. Nos secadoiros do Condro abanean pedellos de vento. E o sol lambe as feridas do sol por. E o sol clava os ollos con noxo no pábulo da súa sombra. Granata de rameira, lavandeira descompón as seis cores e o anil no prisma da súa man, no lombo gris do río. Sentir como non sentes nada. Continuar sen esquecer as faltas de confianza, os se cadra, os cicais e os aínda. Ácido florado que queima nas meixelas perdurando sabor salgado e pimenta. Buracos de pólvora abertos con cada bico esparexido. Indúltame, evítame, cúlpame. Malditos sexan os males colaterais, a primeiros, a segundos e a terceiros. Non hai seguro de vida que cubra, con ou sin franquicia, o mal do corazón. Vamos cun control na curva. Levaronnos presas a dúas. Tenencia de explosivos dicían. Tiñan unha caixa de mistos na mochila. Carreira de obstáculos pra ver quen nos para os pés. Salto a cancela dunha propiedade, salto a cancela doutra propiedade, salto a cancela dunha propiedade, salto a cancela doutra propiedade. E quen é o monte pregunto, o monte esta noite da festa. E quen é o monte pregunto, o monte pra que no defenda. Salvaterra, imaginade que isto non é unha fortaleza, que é unha praga carregada de carballos, de castiñeiros, de vida, de aire, de fresco. Ese é o monte que queremos, un monte vivo, onde vivir nel, non un monte que nos bote fora. Pois somos a Chana Horta e sei que facemos algo de música, algo de ruido, cando lle cadra. Máis que ruido, tío. Máis que ruido? Moito máis que ruido. Eu creo que facemos unha das mellores músicas do país, non é por nada. Agropunk nos din por aí tamén. Pois é verdade, temos que valorar que coño, facemos música e intentamos levar, bueno, un pouco de mensaxe con alegría, ¿no? Tamén nas festas, que falta fai, joder. Salto a cancela doutra propiedade, salto a cancela quero un monte pra pasar de papel, quero apagar con un modo propiedade, salto a cancela dunha propiedade, salto a cancela. Da noite, ter o Sacha máis... Poña aí o micro, María, coño, que fala O Sacha máis explosivo, o Sacha máis enerxético e incluso vimos estrenar un tema. Isto dicímolo agora porque non lle dixemos a ninguén ao largo da noite para que sexa unha sorpresa. Porque é verdade que levamos 3 anos seguidos aquí tocando e hoxe queremos que sexa especial. Bueno, e ademais eu creo que imos un pouco a estar na liña do que fai Sacha normalmente, que é procurar que a xente pase un bo rato bailando e, bueno, movéndose tamén, no? O ritmo das cousas que dicimos e que nos conectan. E sí, como di Adri, pois intentando sacar algo novo desta hortiña que tanto nos custa traballar ás veces. Está na escola, está nas vellas e nas máis novas, está na fala, está na loita, chamanlle micro pero están todas. Está na festa, nas brincadeiras, está no curro e nos más media, está no sexo e na apariencia, chamanlle micro pero están todas. Pois agora andamos un pouco niso, no? Intentando darlle para adiante a temas que quedan moitas veces na recámara, porque creo que isto non é nada novo, no? A dificultade para moitos grupos, bueno, de compaxinar vidas laborais e vidas musicais que non sempre, desgraciadamente, poden ir da man. Entón, bueno, intentando crear novos temas, novos shows, vendo se nos dá tamén para gravar algunha cousiña de cara ao ano que ven, ou, bueno,
somos xente que respeta ou procuramos respeitar os ritmos naturais e os propios ritmos que ás veces pois van o son e o ritmo que marcan outras, desgraciadamente, pero bueno, aí andamos. Metafóricamente falando, igual que o agricultor de hoxendía ten que plantar kibis, nós tamén temos que facer cancións novas e temas novos, adaptándonos un pouco a este cambio climático que está acontecendo. Temos que adaptar, sí, un pouquiño. Pero bueno, tamén é verdad que cando vimos a sitios como a Salvaterra, sí que intentamos estrenar cousas novas e tal, porque a xente está nos esperando. Aquí en Salvaterra sempre é un placer vir tocar, chámanos, debemos levar 4 anos seguidos vindo, a xente subirse a Chana Horta, e a verdade é que nós sentimos aí a enerxía brutal, entón tamén nos gusta devolverlle un pouquiño que eles nos dan. Sí, é un pouco a casa, sí. Moitas gracias por invitarnos un ano máis a Salvaterra. É increíble poder seguir vindo aquí a tocar nos mellores escenarios que nos poden ofertar. Esperamos que por moitos anos máis. Con un trato exquisito, cunha xente no plano técnico tamén impecable e que nos coida moito. E tamén obrigadas a vos, porque por patear o país adiante de arriba para baixo, de norte a sur, bueno, visibilizando un pouco toda a música que facemos neste país. E nada, avisarlle a xente que aínda nunca veo o Festival da Poesía do Condado, que se anime a que veña, porque é un festivalazo. Vai moita calor, pero non pasa nada, que hai moito río tamén. Corchamito tropical. Caliza chamita, mamá África, na terra da navita. Caliza chamita, sacaremos los AIO, por fin antes de mayo. Vaya, ya, ya, ya. Adeus ríos, adeus fontes, adeus regatos pequenos, adeus seille dicir 3 cousas, xa non sei se nos veremos. Diz que creache o some e a nos da súa costela, dichas con tal amigo para gobernar a terra. Sintetizaremos la con congreso, será pirula máxica. Moi ben, e aquí estamos desde Salvaterra retransmitindo, formamos parte da Marcha Mundial das Mulleres, eu personalmente é o primeiro ano que veño, estou pasando estupendamente. Bueno, avante compañeira, para ti agora. Que fixeche eso, se conta? Estivemos no debate e no Festival Poético e ahora aquí con Abel As Ainas. O festival xenial, acabo de estar no coloquio que fixeron aí sobre dereitos e liberdades políticas e a verdade que quedei abrallada porque partían dos discursos moi concretos e moi ben pensados e vai máis alá dun festival poético, senón que realmente tamén chega a ser un espacio de reflexión. ¿Qué tal lo estás pasando?
Moi ben, estou pasando señal. Debe ser a cuarta, quinta, a última vez que vin foi hai 2 anos. Os baños sí que no mismo sitio, todo o demais está un pouco cambiado. Este festival é entretido e é reivindicativo. Un espazo realmente para reivindicar a poesía nos escenarios grandes, que é algo que non se adoita facer, e ademais é unha festa para rematar o verán tamén, por iso estamos todos aquí, todos xuntos. Dinámico, cheo de postos interesantes, con moita xente interesante, recital de poesía insuperable, de xente que non coñecía, e moi divertido. Chequei as 8 da tarde non puiden ni mirar o cartel, así que para min todos son sorpresas. É o primeiro ano que veño, a verdade, porque os outros anos non me coincidiran ben, pero, bueno, agora vendo realmente todo o que hai, todo o traballo que hai, realmente creo que é un proxecto moi ben pensado e obviamente hai que recuncar. Eu son unha rapaza da Coruña que aprendiu que o galego molaba e que facer música en galego non só era posible, sino que ademais era guai, gracias a Xurxo Souto e a Mango e aos diplomáticos de Monte Alto para super sinceramente, non? Que pertenzo á xeración Xabarín e que agora mesmo estaba aí en baixo aí super emocionada e que simplemente estaba pensando que bonito e que referente tan necesario que neste escenario haxa mulleres e precisamente non cantando ou só cantando, sino tocando instrumentos exactamente ao mesmo nivel que os homes, e que este grupo non só é un referente a nivel musical e a nivel lingüístico e a nivel cultural e a nivel de conciencia, sino tamén a nivel de xénero, que hai moito camiño por percorrer e con personas como Xurxo Souto, como as persoas que están neste escenario, a revolución sería mañán. Moitas gracias. Mi madriña, grazas, cousa linda, e eu quero ser gaiteiro! E meu pai un sachador, me robou un tipo bravo dos que di revolución, dos que di revolución, dos que berran por pared. Non temos medo, temos fire. Miña mãe era mulata e meu pai un sachador, me robou un tipo bravo dos que di revolución, dos que di revolución, dos que berran por pared. Non temos medo, temos fire. Gaiteira, gaiteira, e eu quero ser gaiteira, gaiteira, e eu quero ser gaiteira. Galiza, feibe, poder popular. Galiza, feibe, poder popular. Miña mãe era mulata e meu pai un sachador, meu avó un tipo bravo dos que di revolución, dos que di revolución, dos que perran polos bares. Non temos medo, temos fome. Miña mãe era mulata e meu pai un sachador, meu avó un tipo bravo dos que di revolución, dos que di revolución, dos que perran